La alcaldesa de Moaña tiene tareas por delante moi importantes para los vecinos. Tras una semana de locos, la que está por llegar non va a ser menos. Unha da, das cousas que temos que atender de maneira inminente é solucionar certos problemiñas que había. Pois, por exemplo, hai un problema que temos aí cunha, cun clube de xubilados en meira no que se lles deixou un pouco sin explicar ben as cuestións e agora Portos lles reclama, bueno, pois un canon moi alto que eles non poden asumir. Entón, pois esa é unha das cuestións que temos organizadas agora para para poder ter unha reunión con Portos, xunto con eles, acompañalos, axudarlles a a a renegociar todo iso e, e intentar que non lles volvan a, a a enviar, bueno, requerimentos dese tipo porque é unha unha auténtica bestialidades. Os nosos objetivos a curto prazo están convocar a todas os consellos sectoriais, crear os novos consellos que están ainda por, por crear que non existían e eh, tamén eh, os consellos parroquiais que teñen que empezar a funcionar pois, agora xa como entramos en época estival, supoño que a partir de, de, que vol, de que volte a xente de vacacións non nos vamos a ir de vacacións, pero a xente eh, sí e tamén eh, estamos pendentes xa de preparar eh, as bases para licitar a concurso público eh, certos, certas cuestións de subministros do Concello. Algo que la regidora espera que esté terminado e en marcha a principios del año que viene. De esta forma espera ahorrar dinero sin reducir los servicios. Os veciños e as veciñas teñen que saber que o Concello non está no seu mellor momento económico, que van a ser tempos complexos de axuste de gastos, non vai haber recurtes nos servizos, o sea, iso insisto, vais a seguir prestando os mesmos servizos, o que sí que vamos a facelo é da maneira que nos haia máis eh, razonable, non? non se pode estar derrochando os cartos públicos. Según Santos, estas medidas son necesarias para sanear las cuentas municipales. En este momento, la deuda del consistorio es de 12 millones de euros, casi el doble del presupuesto anual. O Concello nos últimos 4 anos se foi endevedando ano a ano nun millón de euros a parte do que xa se estaba entón non son 10 millóns de euros como algúns, algúns publicitaban Realmente a débeda que hai no Concello eh, que nos atopamos a día de hoxe é de 12 millóns de euros entón eh, realmente o noso orzamento en ingresos está nos 6 millóns de euros, dos cales anualmente entre as obrigas financieiras que temos que asumir, o sea, pago de préstamos e de persoal, eh, estamos comprometidos máis ou menos dese orzamento de 6 millóns de euros en 4 e medio. Entón nos queda unha marxa de maniobra moi pequena para ir liquidando cuestións e para facer fronte aos gastos correntes do concello eh, durante o ano. Leticia Santos es la primera alcaldesa de moaña un hecho histórico que afronta con ilusión e energía para los próximos cuatro años moi ilusionada porque creo que a pesar da situación tan complexa que temos a nivel económico a veces con bon a veces non sempre con vontade e con traballo ao final podes conseguir mitísimas cuestiones aínda que teñamos un uns orzamentos reducidos temos eh pois iso ganas de de ter canto antes e é un obxectivo tamén que antes non o dixen, pero é un obxectivo real facer un orzamento municipal actualizado, xa que o que o co que contamos agora eh leva prorrogándose de 2011 porque o goberno anterior non, non fixo un orzamento actualizado e para non ser unha prioridade temos que, para poder sanear esa situación económica pois temos que ter un orzamento que se adecue ás necesidades e que se adecue a realidade actual da actualidade non? non nos vale o de 2011 xa estamos no 15 e casi no 16 o sea, non podemos seguir con iso El apartado económico e la atención social son as prioridades de esta regidora a la que le sorprende tanta polémica por el cambio de cuadro a verdade é que estou bastante sorprendida con esta cuestión. A verdade é que, home, iso me ocupou un, os primeiros cinco minutos do, do primeiro día e o resto estiven traballando por o Concello. Bueno, pois pues a razón, tanto eu como a teniente de alcalde, eh, estivemos traballando aquí máis de 10 horas diarias todos os días hasta hasta hoxe, non? E que o cadro sexa a cuestión que sale tan polémica na prensa, pois tamén dá un poquinho, jolín, que hai máis cuestións, non? Pero bueno, eu creo que a polémica se xenerou porque, bueno, hai certo interese tamén en que, non sei, en que aparezamos pois as novas caras como que facemos cousas diferentes. E é justamente o revés. Isto foi unha tradición en Moaña. É unha tradición de Moaña. Cando entrou o primeiro alcalde nacionalista, colocou a Castelao no seu despacho, o primeiro alcalde nacionalista eh, deu a casualidade que foi un, o primeiro alcalde da democracia, Moaña, o sea, cando se eliminaron os símbolos tamén da dictadura e, e bueno, e Castelao para non ser a todo un referente. Cando en distintas épocas, eh, bueno, cando se inaugurou este concello, estaba o BNG no goberno e estaba liderando un alcalde nacionalista, un compañeiro que era Xosé Manuel Millán e Xosé Manuel Millán, pois, trouxo do concello vello para este despacho o ao cadro de Castelao, non? E entón, pois, pues, creo que a polémica debería ser ao revés, cando Fervenza quitou a Castelao e puxo outro cadro, eu non sei porque agora se restableceu a normalidade do Concello. Desde a dirección del BNG se pone a Leticia como exemplo de renovación política.